En primeiro lugar, moitas grazas, espero que vos gustara. Son consciente que quedou bastante sobre Lolita tamén, pero será a miña boa. Tedes aquí o micrófono e o... Unas líneas. Así, claro, sí, este é o vosso momento. Imagínome que estamos en familia, pues unha familia. Sí. A Lolita Aguín. Lolita era unha supermuller, marcou unha época, a época de Lolita Aguín. Éramos jóvenes, empresaria, pionera no Grove, persona inquieta, creadora de modelos, eran piezas únicas.
gracias por participar e Marta por convidarme aquí a subir a este escenario. Bueno, fai uns meses, Elena, neta de Lolita, Marta mesmamente, me fixeron unha visita ao despacho, estábamos falando a finales do ano pasado, creo lembrar, pois para presentarme un proxecto que facía tempo que tiña na mente, que era, bueno, pois facer un pouco unha historia do que era a vida e sobre todo a parte empresarial de Lolita Guín, ao fin e ao cabo neta e filla. E ademais presentaron este proxecto como unha idea de plasmar pois unha parte da historia do Grove e unha parte da historia recente do Grove, de tal xeito que o proxecto parecía interesante desde o minuto 1 e non quedaba outra que colaborar, que participar, que apoiar, que estar con este proxecto. E por dúas cousas. Unha, porque é moi difícil dicirlle a Marta Lores que non, porque todos os que coñecedes a Marta sabedes do seu ímpetu, debe ser unha das persoas que coñezo que máis palabras é capaz de decir nun minuto. E, polo tanto, esa característica fai que calquer proxecto en que se embarque pois xa teña unha ilusión, as ganas importantes. Pero despois habría outro motivo importante, máis alá que un tamén tiña relación con Lolita Guín, porque tuve a sorte de compartir moitos momentos con ela e con seu home, con Pepe Lores. Bueno, unha vila como Grove fai pobo porque o fan os veciños e veciñas da mesma. E iso que lle dá alma ás vilas e nos convertimos en povos, gracias ás historias individuales de cada un das xentes que ao longo da historia pois van desenvolvéndose, en este caso na nosa vila. E de tal xeito que recoller, plasmar a iniciativa, a ilusión, os sonhos.